O Grupo Provincial Socialista levará unha iniciativa ao próximo pleno da Deputación de Ourense para exixir a xestión pública directa do Centro de Atención a Persoas con Discapacidade, tal e como se aprobou por unanimidade dos grupos no plenario o pasado 20 de decembro. Unha inversión de máis de 10 millóns de euros por parte da Xunta de Galicia, nos atopamos que se quere contratar a unha empresa por 14 millóns de euros a xestión, cando a reivindicación sempre se fixo claramente por parte da plataforma, por parte dos partidos políticos, todos uniformemente da Diputación, que esa xestión a queríamos, como o resto das provincias galegas, de xestión pública e directa. Para o líder dos socialistas ourensáns, Rafa Villarino, a externalización do CAP de Ourense amosa que as persoas non son unha prioridade para a Xunta do PP. O que está a acontecer desvela as claras cal é a ideoloxía do Partido Popular tanto en Galicia como no resto do Estado. Para o PP, os programas sociais deberían eliminarse. Como calquera cousa da que poidan facerse cargo as nais, os pais, e cando estes non podan as familias, e cando non podan as familias, o sector privado. Pois para este partido político, os cuidados ás persoas do ámbito social non son ningún obriga do goberno, ningún dereito cidadán.